Pues buenos días, bienvenidos a este desayuno informativo de la Tribuna Galicia, Fórum Europa. Hoy con la presencia del secretario general de los socialistas gallegos, de don José Ramón Gómez Besteiro, que va a ser presentado por el profesor de Ingeniería Industrial de Diseño Industrial de Ferrol, don José Ramón Méndez Salgueiro. Cuando quiera. Hola, buenos días. Ante todo, agradecer la invitación y sobre todo el detalle por parte de José Ramón de darnos la oportunidad de presentar aquí nuestro foro. Soy José Ramón Méndez Salgueiro, profesor de métodos matemáticos en la Universidad de La Coruña y Ingeniería Industrial. ¿Perdón? Ah, desde ahí. Yo como había puesto café. Bueno, buenos días, con cambio de escenario. Como decía, muchas gracias ante todo por la invitación por parte del foro y por el detalle de José Ramón de invitarnos aquí. Como decía, soy José Ramón Méndez Salgueiro, profesor del Departamento de Métodos Matemáticos de la Universidad de La Coruña y especial en el área de Ingeniería Industrial. Y sobre todo, pues repito el agradecimiento de darnos en este foro la oportunidad también un poquito de hablar del diseño industrial en el contexto académico y empresarial. Evidentemente, para que sitúe un poquito, posiblemente uno de los últimos motivos por los que estoy aquí, es que últimamente fuimos actualidad mundial en el sentido de que, bueno, a mí me tocó colaborar en el proyecto y dirigir gran parte del proyecto de los drones famosos del equipo de nuestra universidad, de nuestra escuela, que tuvo un éxito pues mundial en Dubái y que todavía el proyecto sigue en marcha. Y también, pues como decía, pues referente, pues yo soy diseñador industrial, estudié en la Universidad de Essen, me crié en Alemania, soy también evidentemente fruto de la emigración y simplemente quería hacer un poquito de hincapié, aprovechando estos minutos, sobre lo que es el ámbito del diseño industrial en España, sobre todo en lo que es la universidad, ¿no? Como decía, yo llevo vinculado ya desde el año 85 en España pues, a la formación en diseño industrial, sobre todo en el ámbito de empresas, y he tenido la suerte de poder colaborar en ámbitos de diseño industrial y desarrollo de producto, tanto pues, en el País Vasco, en el Centro de Diseño de Bilbao, en el ITA de Aragón, en la UPC de Barcelona. O sea que tengo una perspectiva de colaboración y dedicación bastante amplia y siempre en un marco muy claro que era es la colaboración continua con empresas, o sea, no solo en el marco académico, sino vinculado siempre con la colaboración directa con empresas industriales, tanto a nivel internacional, hablando pues de empresas como Lego, como Braun, Panasonic, nacional, como puede ser pues SEAT o Televés, incluso pues para hablar de empresas por aquí. Y como decía, pues llevamos 30 años dedicados a este tipo de actividades y pues, este plazo pues está para muchas cosas desde el 85 hasta hoy y sobre todo para tener una muy buena agenda de contactos, sobre todo con egresados, porque en 30 años pues pasan casi varios miles de alumnos, ¿no? Pero bueno, lo que sí quiero hacer hincapié sobre todo, y es el motivo, digamos, por lo que estamos aquí hoy precisamente, es que toda esta actividad, aunque muy vinculada con el ámbito empresarial, solo ha sido posible por un único motivo, y es que siempre he tenido la suerte de tener a mi disposición entidades públicas de todo tipo, ¿no? Tanto de promoción empresarial como académicas, y yo creo que ese ha sido el punto clave de toda esta actividad. Un poco conocida públicamente, hemos saltado ahora a los tabloides, digamos, por el proyecto de Dubái, pero bastante más conocida en el ámbito empresarial. Como decía, sobre todo el marco que yo quiero más agradecer es el marco de la universidad pública, que nos permite, dentro de la legislación que disponemos en España, movernos con muchísima libertad, y eso es algo de agradecer, que no todos los países europeos tienen, ¿no?, esta posibilidad. Como decía, quiero dejar claro, sobre todo, que la universidad pública para mí es fundamental, lo ha sido, pero en estos momentos, y también quiero recordar esto, estamos bastante amenazados en cierto modo, sobre todo porque nos da la sensación de que hay una clarísima intención de desmontar la universidad, tanto desde dentro como desde fuera, ¿no? O sea, la universidad parece que está empeñada en dejar de ser tanto universidad, por excesiva escolarización, por excesiva reglamentación, por excesiva burocratización, y también parece que hay un interés muy claro en que deje de ser pública, ¿no? Quiero decirlo así de claro y así de conciso.
Pero bueno, yo sigo agradeciendo este contexto y precisamente estas dudas fue por lo que generamos el conocimiento y la visita por parte de José Ramón a nuestro centro, porque se interesó, y eso indica bastante, creo, sobre su perfil, tanto personal como político, por cómo trabajamos nosotros y cómo hacemos las cosas, ¿no? Como decía, pues nosotros nos centramos mucho en la colaboración con el ámbito real, con el ámbito real de la empresa, de la industria, pero teniendo siempre una cosa muy clara, y es que la industria y la empresa debe ser y es un factor social de primer orden, un factor cultural de máxima relevancia, y no simplemente se debe explicar el mundo de la empresa por ámbitos como rendimiento económico, balances y todo ese tipo de cuestiones, que son fundamentales, no lo voy a negar, pero la empresa tenemos que volver a verla como algo más, como un factor perfectamente imbricado en la sociedad y perfectamente necesario, y que pienso que debe estar pues todavía como mucho más cercano a todo el mundo, ¿no? A mí me molesta mucho, por ejemplo, siempre que veo cuando se habla en las noticias pues de empresas, casi siempre se esconde el nombre de la empresa o de la marca. Sin embargo, a todo el mundo le parece normal pues que se hable del título de un libro o del título de un disco o del título de una película, ¿no? Como si eso no fuesen productos también empresariales, ¿no? Como decía, para no alargarme más, simplemente quiero explicar cómo producimos nosotros y digamos, cómo funcionamos. Básicamente, seguimos el colectivo de profesores de la Escuela Universitaria de Diseño Industrial. Llevamos 16 años en esta actividad. Nos centramos básicamente por cuatro principios, ¿no? El primero es el principio de libertad, en el sentido de que consideramos que todo el mundo debe tener la posibilidad de acceder a aquellos estudios y a aquellas formaciones para las que reúne los requisitos establecidos legalmente. Nos negamos a hacer, no sé cuánto tiempo podemos hacerlo así, pruebas de acceso, sino que consideramos que toda la gente que con 18 o 19 años tiene un interés académico debe poder acceder. Otra cosa es que luego, evidentemente, pueda cumplir con los requisitos y alcance el nivel, pero el principio de libertad en el sentido de poder acceder es, digamos, nuestra máxima principal. El principio de creatividad, en el sentido de que es una formación interdisciplinar, es una ingeniería industrial, pero muy orientada a los proyectos. Necesitamos un amplísimo conocimiento interdisciplinar para que se establezcan las relaciones, entender también lo que es la sociedad, lo que es la persona, lo que es la empresa, y ver el ámbito económico también como un conjunto de factores sociales. El principio de conceptualización, en el sentido de que los estudiantes y también las empresas con las que colaboramos entiendan y nos ayuden a progresar incluso en nuestra capacidad creativa, y simplemente tener muy claro que el principio de creatividad, pues de conceptualización, pues se genera cuando somos capaces de interpretar aquellos conocimientos existentes y reorientarlos hacia planteamientos innovadores. Por ejemplo, el proyecto de Dubái pues fue exactamente eso. Había una tecnología que son los drones, había unos protocolos muy buenos en nuestro país que son precisamente pues el tema de los órganos trasplantes, y lo que hicimos ahí fue analizar dónde ese procedimiento con tecnología existente se puede optimizar. Y eso ha tenido un reconocimiento mundial y el proyecto sigue vivo. Y el cuarto principio es el principio de realidad, que es, no es otra cosa que la experiencia basada en la realidad, experiencia individual, cultural y social. Y tengo que decir, y aquí aprovecho ahora esto, que las empresas, tanto a nivel internacional como a nivel nacional, siempre que les planteamos colaboraciones, siempre que les planteamos formas de llevar proyectos adelante, o se dirigen a nosotros, siempre encontramos una grandísima facilidad de colaboración. O sea, y eso, me aprovecho este foro, porque precisamente tienen mala imagen y mala fama. Y ya termino, pues Ramón, que ya no quiero robarte más tiempo. Y creo que estoy absolutamente convencido de que realmente Galicia podrá recuperar su futuro. Y aquí ya paso la palabra a José Ramón, dándole muchas gracias por su atención a todos y disculpándome, como siempre, porque darle la palabra a un profesor es un riesgo incalculable. Yo avisé. Muchas gracias y buenos días. No, voy a poner aquí. Sí. Pois moitas grazas, profesor Méndez Salgueiro. Grazas, amigo José Ramón. Aproveitou ben a súa intervención, moi ben. Teremos lo que ter en conta para outras veces, para
para... Bueno, tenemos que telo en conta. Muy buenos días a todos. É unha honra ter sido invitado á Tribuna Galicia de Fórum Nueva Economía como secretario xeral dos Socialistas de Galicia e presidente da Deputación de Lugo, para compartir con todos vostedes unha serie de reflexións sobre os asuntos que considero están chamados a marcar a axenda política, económica e social do noso país nos vindeiros tempos. Quero agradecer a presenza de cada un dos asistentes, sinaladamente a todas aquelas persoas que en representación de diferentes empresas, de organizacións, enriquecen o dinamismo da sociedade civil galega e hoxe xa chegan hoxe aquí, sen dúbida, unha das principais referencias do debate socioeconómico de Galicia. Gracias especialmente ao presidente Touriño por estar aquí hoxe. E gracias a moitos dos que estades aquí, que representades esa primeira e segunda xeración de socialistas de un xeito distinto de gobernar en Galicia. Conto lógicamente con vos nesa tarefa de que esa terceira xeración de socialistas chegue canto antes ao goberno para demostrar que, como ben decía José Ramón, fai un momento, podemos e debemos ser capaces de recuperar o futuro. Así pois, centrareime en expoñer un análise do tempo no que nos atopamos, como esa conxuntura afectou a Galicia especialmente, que alternativas temos nas nosas mans, como cambiar a situación e que postura debemos tomar os políticos para acadar ese cambio. Estou seguro de que desde esta tribuna levanse oído moitas e diversas análisis sobre a crise económica. Análisis que cada vez son máis coincidentes nas súas causas, pero que aínda non o son tanto nos seus efectos. É dicir, todos asumimos o feito de que unha crise financiera internacional afectou especialmente ao noso país, derrubando a súa principal base productiva, que radicaba na construcción residencial e modificando por completo a tendencia de crecemento e de creación de emprego que viñamos experimentando ata o ano 2008. Neste senso, se ben a crise puxo en evidencia excesos e efectos inapelables a ollos do presente, a día de hoxe seguimos debatendo sobre en que punto nos atopamos e como imos ser capaces de procurar unha nova solidez para o futuro. A diagnose para a toma de decisións e a elaboración de políticas debe trascender a dogmatismos económicos que a estas alturas non se mostraron eficaces como a austeridade, así como a análisis simplistas e interesadas que radiquen en que se atravesamos xa o túnel ou se seguimos metidos nel. Polo tanto, máis que entrazar unha liña imaginaria que nos sitúe dentro ou fora da crise, compre saber se as respostas que se lle deron á mesma amplificaron os seus efectos empobrecedores sobre a cidadanía e como ese empobrecemento nos está a condicionar no futuro inmediato, en particular aquí en Galicia. Porque o certo é que aínda existen tantas crises como persoas están a sufrir as súas consecuencias ben por atoparse dentro ou á beira de algún tipo de pobreza ou por non poder exercitar algún dos seus dereitos, como de traballar estando preparado para facelo. De igual xeito, a estas alturas, queda patente que as respostas que os gobernos da dereita se afanaron en enfocar como as únicas posibles para sair adiante, baseadas en recortes, austeridade e estigmatización do público como sistema fallido, non cumpriron as expectativas e mesmo están a crear aínda máis dano estructural ao noso armazón social e económico. Cada vez máis analistas, políticos e economistas chegan a conclusión de que o incremento da débeda é consecuencia da austeridade e non do gasto público. Tras a aplicación sistemática da política de recortes, hoxe a economía española endebédase trimestre a trimestre ata chegar preto do 100% do Producto Interior Bruto, marcando un récord hoxe en día de 1,23 billóns con B de débeda pública. Un escenario que se reproduce a escala do noso país cunha débeda que ascende na actualidade a un total de 9.816 millóns de euros, recordando que no ano 2008 se situaba esta en 3.862. Esa incapacidade para reducila, a pesar do desmantelamento sistemático dos servicios públicos por parte da Xunta de Galicia, incluso tendo en conta que no último ano a débeda pública subiu nada máis e nada menos que 631 millóns de euros, un aumento que supón un 6,9% respecto do ano 2013. Este dato significa que a débeda pública galega representa o 17,4% do PIB, cando antes da crise, no ano 2008, con un anterior goberno presidido por Touriño,
se situaba nun 6,8 do Producto Interior Bruto Galego. Dixéronnos que a austeridade reduciría a débeda, pero non o fixo. Dixéronnos que era tempo de aforrar e así reducir o que estábamos gastando en ter servicios por riba das nosas posibilidades, pero foi completamente falso. Pero incluso tomando a débeda como un instrumento do Estado para crecer, o problema é que isto non se produce. O paradoxo é que non hai nin aforro nin crecemento. A austeridade significou e segue significando un perigoso proceso de depreciación interna, unha deflación voluntaria da economía a través da reducción de salarios, prezos e gasto público. Por poñer un exemplo do que estamos a falar, nestes anos de austeridade, España perdeu un 8% do PIB que tiña no ano 2008. Por iso, a austeridade témola que entender como unha penitencia, nunca como parte da solución, e sí como parte fundamental do problema. Non se pode obviar que outros factores como a baixada do rendemento do sistema fiscal nos anos de bonanza tivo que ver tamén neste fenómeno da acumulación de débeda. Pero a este respecto, tamén hai que lembrar que lonxe dunha adecuación do sistema fiscal ás circunstancias actuais das persoas e de incrementar a loita contra o fraude, a receta de Rajoy e de Feijó foi, primeiro, conceder unha amnistía fiscal que, sin recadar a metade do esperado, enviou unha pésima mensaxe aos contribuintes cumpridores. O segundo, a suba de 50 impostos e outros tributos desde finais do ano 2011, a maioría sin un criterio de progresividade, como o IBE, as taxas universitarias, a implantación do repago sanitario, varios impostos especiais, etc. A estas alturas, albíscase como a reducción do gasto público, o que levaba implícito realmente consigo era unha reestructuración do gasto na que o grosso da clase media do noso país, especialmente colectivos sensibles como as mulleres e a mocidade, saían claramente perdedores. As cartas quedan descubertas e a falacia da austeridade e dos recortes tamén. Non debemos esquecer que ao comezo da crise o sector público estaba saneado e foi porque se viu na obriga de acudir ao rescate do sector privado. Algo que, sen embargo, os defensores da austeridade trataron de darlle a volta caracterizando o público como ineficiente. O resultado desta doutrina foi utilizar o criterio de reducción de déficit e consolidación fiscal exixido pola Unión Europea como ferramenta para implementar as políticas de austeridade. Algo que non funciona por si só, senón se acompaña de outras ferramentas que estimulen a actividade económica para activar a demanda e xerar máis ingresos, así como dunha reforma ecuánime e máis xusta do sistema impositivo. Semella imposible recadar máis se non aparece a demanda, e é imposible xerar a demanda e obter máis ingresos se non aparece o emprego. Pois ben, os efectos da combinación entre austeridade, reducción e illada do déficit e desmantelamento do público hai que sumar a guinda da reforma laboral do Partido Popular. Unha reforma laboral feita a toda presa que acabou por laminar os dereitos dos traballadores como nunca se fixera na democracia, producir aínda máis parados e xerar unha inmensa bolsa de traballadores que non pode vivir do seu traballo. A austeridade quedou en evidencia como ideoloxía, pero tamén como estratagema de desmantelamento dos servicios públicos. En definitiva, tiñamos un sector público que era o encargado de manter a barreira de protección que nos facía unha sociedade máis igualitaria e, consecuentemente, unha economía máis competitiva. E agora a dereita opta por prescindir del para render culto a unha austeridade que nos condena a un estancamento permanente e a acumulación indefinida de débeda como economía e a ser cada vez máis pobres e máis desiguais como sociedade. Non houbo cabida para o discurso alternativo. A dereita aplicou en España e en Galicia recortes, austeridade, suba de impostos sobre a meirande parte da poboación, isto é, sobre aquela que non causou a crise, cun resultado irrefutable, a perda do benestar. Un benestar que non era nin é un luxo. Ante todo, o noso sistema de benestar, entendido como sistema de provisión universal para a cidadanía, debe formar parte da nosa marca como país. Pois ben, chegados a este punto, ten sentido preguntarnos cales foron os resultados concretos destas receitas da dereita contra a crise aquí en Galicia. Ademais do devandito incremento da débeda como nunca tiña ocurrido, en primeiro lugar, cómpre sinalar que o impacto da crise en Galicia está especialmente condicionado por dous problemas, o desemprego e a crise demográfica. O desemprego, claramente asumido e recoñecido por todos como principal problema. E outro, menos evidente, pero igual de importante,
como é a crise demográfica na que Galicia está esmorecendo. Ambos os dous problemas son dimensións cuantitativas e cualitativas diferenciadas. En ambas as dúas crises, emprego e demografía, que agudizan os seus efectos a medida que interactúan a unha ca outra. Falemos con cifras. En canto a desemprego, dende o ano 2009, con Feijóo na presidencia da Xunta, destruíronse en Galicia 120.000 empregos. Se miramos cara ao número actual de ocupados, podemos decir que hai casi 17.000 ocupados menos que finais do ano 2013. Destruíense dende o ano 2009 65 empregos ao día. E, en segundo lugar, atendendo ao aspecto demográfico, asistimos ao quinto ano consecutivo de descenso de poboación con 20.200 galegos e galegas menos. No contexto deste descenso, as proxeccións de poboación a curto prazo, elaboradas polo Instituto Nacional de Estatística, son que Galicia perderá casi 135.000 habitantes no período que vai do 2014 ao 2024. Ademais, sin ninguén o remedia, en Galicia a porcentaxe de persoas de 65 anos ou máis pasará do 23,5% en 2014 a 27,4% en 2024, feito que se suma a ter unha das taxas de fertilidade máis baixas de Europa. Unha dimensión condiciona a outra e viceversa. A falla de oportunidades fai que emigren cada vez máis traballadores e o envellecemento que cada vez nos encontramos con máis xubilados é unha poboación máis dependente, resultando, por exemplo, que Galicia ten unha taxa de actividade de 6 puntos menos que o resto de España. A nosa evolución sociodemográfica vai condicionar enormemente a nosa capacidade de soster o estado de bienestar, de emprender, de innovar ou de captar investimentos. En definitiva, modulará as posibilidades de éxito da nosa economía tanto desde un punto de vista das familias como das empresas. A medida que envellece a poboación e se fai máis pequena, non só circulan menos e son máis lentos os fluxos económicos, sino que se multiplica o papel asistencial da administración. Incrementa o gasto, reduce a contribución fiscal e a sociedade perde forza e iniciativa de cambio. E así, a mocidade marcha. 27.000 mozos entre 15 e 34 anos abandonaron Galicia só entre 2013 e o 2014. En resumo, a migración, a baixa fecundidade, a poboación envellecida, o descenso de poboación activa, etc., todos son extremos dun mesmo problema. Galicia hoxe non ofrece oportunidades de desenvolvemento vital para os galegos. Por iso creo que non se pode celebrar ningún dato positivo interanual de reducción de parados, por mínimo que sexa, que non estea directamente vinculado á evolución da poboación activa ou á afiliación á Seguridade Social, que, por exemplo, neste mes de xaneiro volveu a caer en 13.000 persoas. Temos unha estrutura productiva similar ao contexto español, pero unha estrutura demográfica que agudiza o seu impacto na economía de xeito especial. Por iso, o noso presente demográfico condiciona o noso futuro económico, moito máis que noutras zonas españolas ou europeas. A relación entre a caída demográfica e do emprego en Galicia, ademais, non conta con ningún outro acicate que poida axudar a paliar os seus efectos. En termos comparativos, entre Galicia e España hai unha profunda fenda que nos sitúa no vagón de cola e que rompe co plus de resistencia que sempre tiña o noso país con respecto ao resto do Estado. Así temos unha taxa de ocupación inferior con un 42,31% ao dato do conxunto de España nun 41,61%. Unha taxa de actividade inferior, a segunda máis baixa de todas as comunidades autónomas, e 6 puntos por debaixo da media española. Un PIB estancado, un PIB per cápita inferior ao resto de España. Un índice de producción industrial cunha variación anual en Galicia do ano pasado de menos 4%, o peor dato de todas as comunidades autónomas. As exportacións descenderon no ano 2014 e o gasto en I+D no ano 2013 foi en Galicia dun 0,86% do PIB, por debaixo tamén do conxunto de España. É dicir, aínda querendo asumir os indicadores macroeconómicos dos que fala Rajoy e Feijóo, que esgrimen e que falan de recuperación, nin siquiera estes datos son beneficiosos á hora de avaliar a actual xestión da Xunta de Galicia. Outro resultado inequívoco das políticas aplicadas por Feijóo en Galicia é o seguinte, que Galicia atópase cada vez máis lonxe do resto de España. Ademais desta baixada de potencia como país, en Galicia é cada vez máis palpable a perda do benestar que antes mencionaba para a vida das persoas.
De feito, Galicia é a terceira comunidade autónoma que máis reduciu o gasto en servizos sociais desde o ano 2009, un 18,65%, o que significa unha media de 134 millóns de euros, menos cada ano para o mantemento do benestar. Pois ben, este dato cualifica a situación de Galicia nada máis nada menos que de irrelevante en canto ao desenvolvemento dos servizos sociais. Unha aposta continuada pola austeridade que comeza a ter consecuencias. Así, as decisións públicas de Feijóo, alguén que se presentaba a presidir este país como un experto en xestión, especialmente na xestión sanitaria, está rematando de facto coa equidade terapéutica en Galicia. Temos presentes, lamentablemente, varios exemplos, desde as trabas para financiar os tratamentos para os afectados da hepatite C, a retirada de vacinas como a da varicela, o abandono da estrategia de implantar unidades de ictus por cada 100.000 habitantes ou o retraso sistemático para a implantación de servicios básicos. En Galicia, os cidadáns non temos os mesmos dereitos segundo o nivel de ingresos ou da nosa zona de procedencia. Ao meu parecer, investir en sanidade pública é investir na eficiencia dos recursos e das arcas públicas. Porque previr enfermedades, minimizar incapacidades, actuar a tempo antes de que o dano sexa maior, ademais de ético, tamén é unha estrategia de aforro. Pois ben, o distanciamento progresivo do resto de España, a falla de oportunidades e a poda radical da barreira de protección que sempre supuso a Xunta para os máis desfavorecidos, fíxose que nos últimos anos Galicia se convertera nun país onde ter que preocuparnos polo paro, pasamos a ter que preocuparnos directamente por efecto das pobrezas. Así, para o goberno da Xunta, as 95.000 familias galegas con todos os seus membros no paro que non chegan a final de mes, ou os 80.000 nenos que, según a propia UNICEF, sitúa na nosa comunidade en risco de exclusión social e material, non debe ser unha estatística que rebater, debe ser unha prioridade que atender. Sair da crise non pode ser incitar a que as persoas se acostumen a vivir permanentemente nela. Agora nos atopamos nun punto crítico para decidir se saímos desa crise como gañadores ou o facemos como perdedores. O eixo central das verbas que hoxe comparto con todos vostedes radica precisamente neste razoamento, en recuperar o futuro de Galicia. Recuperar o futuro polo que todos pensamos e creemos que debemos discorrer a nosa sociedade. Ou ben retroceder décadas do noso desenvolvemento presos dunha coxuntura económica non só imposta, sino sobre todo asumida e mal xestionada, en este senso que lle puxen sobre a mesa o presidente da Xunta os posibles acordos xa fai un ano, máis dun ano, un ano e medio, os posibles acordos sobre emprego, sobre demografía, sobre recuperación económica, e a resposta foi non. Moitos dos que están aquí hoxe son empresarios. E saben ben que o peor que lle pode pasar unha empresa é caer na resignación, porque probablemente aí este acatando o seu punto final. Pois de igual xeito, o peor que lle pode pasar a un goberno é caer na resignación de non facer nada para simplemente agardar a ver se todo pasa. Vimos de atravesar anos de crise, nos que ademais de respostas equivocadas, os galegos ollamos como se abandonou un proxecto de país. Abandonouse a ambición de traballar por un proxecto de país no sentido social, no sentido económico e cultural do concepto, para abrazar falsas promesas illadas que remataron por traer soamente incertezas e frustracións. Rematar o paro en 45 días, reactivar o sector naval, os proxectos do mundo eólico, o proxecto financiero galego, etc., etc., etc. Deixemos de abrazar quimeras para dar un paso máis. Desde esta tribuna eu amoso o meu compromiso firme a miña aposta clara por recuperar o público como forma de organización económica e social, por traballar por promover a creación de emprego estable e de calidade, por avanzar para reter e facer retornar o talento formado con diñeiro público durante estes anos, por facer da enerxía unha verdadeira sector estratégico que favorezca a reindustrialización do noso país, e por recuperar un galeguismo de base económica sobre a base das nosas potencialidades como territorio e da nosa identidade como país. Nunha situación como actual, a única forma de reducir a desigualdade de forma práctica e creíble é apostar de forma decidida polo público.
O público como protagonista principal das relacións económicas e sociais. O público como coordinador e xestor de sectores estratégicos para o interese xeral. O público como peza angular dun estado de benestar forte, eficiente e que garanta a igualdade da cidadanía, tanto na defensa dos seus dereitos como no acceso aos servicios sociais. É dicir, o público como defensa do común, de todo aquilo que non pode estar suxeito aos vaivéns do mercado ou a capacidade de compra de cada quen. Isto implica falar dun maior investimento social, xa que as políticas sociais, a sanidade e a educación xeran riqueza, benestar e tamén emprego. Comprométome a reorientar ese gasto social dende a Xunta de Galicia e garantir a equidade no seu acceso a toda a cidadanía. O investimento social reduce a desigualdade dunha sociedade, elemento fundamental para o equilibrio e tamén fundamental para o crecemento económico. En España e Galicia, a pesar do avanzado do período democrático, aínda nos atopamos, segundo datos da Eurostat, en 6 puntos por debaixo da media europea. É urxente unha nova forma de entender e promover o público, a xestión pública e a natureza pública das cousas. E digo en canto a reforzo da xestión pública dos servicios como a sanidade, educación e benestar, pero tamén no ámbito económico. E isto implica reformular moitas cousas, desde a influencia pública en sectores estratégicos a outras actividades económicas. Existe unha clase media empresarial neste país, que son as pemes e os autónomos, que ao igual que as familias que se quedan sin recursos, non sempre poden xugar en igualdade de condicións á hora de acceder ao crédito ou de manter unha fiscalidade axeitada ao seu volumen de negocio, en comparación que as grandes corporacións. Non ten sentido gravar aínda máis e dificultar a actividade do sector que máis capacidade de emprendemento ten e demostra e que máis potencial de contratación e de creación de postos de traballos ten. E o sector público non pode ser un obstáculo para a súa actividade, ten que ser un acicate. Considero, o contrario do que nos tratan de convencer tanto desde o Goberno Central como desde o Goberno da Xunta, que non se pode recuperar a economía sin emprego, porque sin emprego non se recupera a economía das familias e das pequenas empresas. E se non se recupera a economía das familias e das pequenas empresas, para os socialistas non se pode falar de recuperación económica deste país. Por iso, repito, eu aposto por unha administración pública forte e eficiente, que ademais de salvaguardar o benestar e a cohesión social, sexa dinamizadora dos tecidos productivos de Galicia e os sectores empresariais que dependen deles. Para isto tamén é preciso defender o público das súas propias debilidades, o financiamento insuficiente, as burocracias ineficientes e as corruptelas que lle restan credibilidade. Como dicía ao principio, atopámonos nun momento crítico, nun momento de cambio non só na economía española, sino en gran parte dos mercados internacionais. Un momento no que debemos estar atentos a como imos aproveitar a relocalización de parte da industria, en que tecnoloxía imos apoiar as nosas capacidades productivas e como nos imos organizar socialmente para crear traballo. É dicir, sobre que imos a soster o modelo económico galego e que vai a trasladar cara ao exterior a marca Galicia. Como dicía ao principio, coido que o noso bienestar debe formar parte dos atributos principais que configuren a nosa marca, porque a prosperidade económica galega sempre estivo baseada nun equilibrio social. E aquí, en Galicia, iso está fallando hoxe claramente. En moitos sectores de actividade, dende o industrial ata o sector primario, conectando eficientemente a empresa coa universidade, innovando desde o público. José Ramón, ti e as túas alumnas e alumnos sodes un bon exemplo do que eu acabo de decir. Unha calidade que é froito dun sistema social equilibrado que posibilitou o desenvolvemento humano e laboral dos seus traballadores e dos seus empresarios. Outro alicerce sobre o que recompoñer o noso futuro é a creación dun mercado laboral cualificado e de calidade. Nestes momentos estamos a vivir un proceso de aumento do número de persoas en risco de exclusión social, e iso lévanos a falar de novo dun dudoso paradoxo motivado polas políticas de austeridade. A crise e os recortes levaron a moita xente a perder o seu traballo directamente á pobreza. E agora, grazas á devaluación interna e á austeridade, moita desta xente que atopa un emprego non consigue sair da pobreza. Os efectos destas políticas, multiplicados pola reforma laboral do Partido Popular, están a propiciar unha pobreza laboral, é dicir, unha existencia dunha nova clase social que nunca debeu emerxer, os traballadores pobres.
Segundo un recente estudio, España registrou unha taxa de pobreza entre os traballadores do 12,3% no ano 2012, sendo o terceiro país europeo coa porcentaxe máis elevada e situándose en máis de 3 puntos sobre a media da Unión Europea. A reforma laboral é a constatación de que a dereita vai a caer e caeu no mesmo erro. Segundo a EPA do último trimestre de 2014, e comparando co ano anterior, os asalariados con contrato indefinido disminuíron un 1,1%, mentre que os asalariados con contrato temporal aumentaron en tan só un ano un 8,1%. A nosa tasa de temporalidade sitúase no 24,1%. En canto aos mozos, o dato é aínda máis alarmante. A taxa de temporalidade sitúase no 60%, aumentando nun ano en 7 puntos porcentuais. Estamos a caer no mesmo erro. Os socialistas insistimos e seguiremos insistindo na necesidade de xerar maiores niveis de calidade de emprego. Os empregos de maior calidade teñen beneficios económicos para a empresa ou alcanzar unha maior innovación, productividade e competitividade e posibilitan poder contar con traballadores que adquiran un gran compromiso de identidade coa empresa e coa proactividade para xerar emprego. E beneficios tamén para a sociedade en xeral, xa que unha actividade económica estable xenera sinerxias no resto de actividades e axuda á vertebración social. É importante crear emprego en cantidade, pero tamén influye moito a súa calidade e os sectores nos que os creamos. Pero esta situación non sucederá agardando simplemente a que suceda. É desde a Administración, mediante decisións públicas, desde onde debemos motivar e reorientar esa situación. Non somente a través de políticas de ocupación, sino a través de políticas de emprego que vayan ligadas ao crecemento dunha estrutura industrial e empresarial no noso país. Sempre coa implicación dos empresarios que deben cooperar coa Administración e co sistema educativo para garantir o emprego de calidade. Ademais, un mercado laboral máis grande, pero de baixa calidade, nunca poderá volver a financiar os servicios como antes. Por iso, dentro das medidas que hai que levar a cabo, está a de elaborar un programa de retorno de talento de mozos e mozas formados que tiveron que marchar do noso país, facilitando que universidades e empresas poidan contratar a investigadores e traballadores de alta cualificación, moi ligados a actividades da economía, do coñecemento, para que poidan desenvolver as súas actividades na nosa terra. Sabían vostedes que chegamos a investir ata 150.000 euros nunha persoa dende que entra no colexio público ata que remata a súa carreira ou o seu doctorado? Así que é necesario poñerse a traballar en como a economía galega vai a reabsorber o seu potencial de formación que ten, como vai a traer de volta ou como vai a xerar atracción para o personal cualificado que engada valor á nosa economía. Non só por xustiza ou por recuperación do investimento social levado a cabo durante anos, tamén pola propia viabilidade da nosa economía como unha economía moderna e do coñecemento. Porque se perdemos a nosa cualificación, a nosa economía deixa de ser avanzada. Avanzar en bienestar, avanzar en educación son oportunidades de futuro para Galicia. Tamén é o apostar pola producción enerxética e polo sector industrial. Debemos traballar na reindustrialización do noso país, desenvolvendo en primeiro lugar unha verdadeira estrategia enerxética integral. Aproveitar as facultades que ten Galicia para xerar enerxía, para investigar, crear economías de escala e fortalecer o emprego en torno a ela. Somos a terceira comunidade autónoma en producción e, polo tanto, deberemos reivindicar que Galicia é un territorio enerxético. As grandes industrias deberían ser estimuladas polo Estado para situarse preto das grandes centros de producción de enerxía, como é o caso de Galicia. O deseño das políticas enerxéticas é un asunto que, sin lugar a dudas, debe ser regulado tamén pola Unión Europea, pola Comisión, a fin de evitar esa disparidade total dos modelos de producción existentes en cada Estado. Pero se queremos ser competitivos nun mundo globalizado, debemos comezar por ter uns modelos territoriais de enerxía eficientes e económicamente sostibles. Ainda así, desde os poderes públicos debe propiciarse a reducción dos custes de tarifa naquelas cuestións de especial incidencia social, tanto para as familias como para as empresas, reducindo o precio da enerxía e achegándose ao seu coste real de xeración, que é moito menor. Neste senso, recorrer a suba fiscal indirecta debería de evitarse por ter uns efectos claramente inxustos sobre o consumidor final. En resumo, compra apostar por un mix enerxético
que permita manter precios adecuados, cumprir as normativas medioambientais e ser eficientes en estímulo a renovables naquelas zonas onde o seu potencial sexa maior. Unha vía para acadar estes objetivos sería, sin lugar a dúbidas, incrementar o gasto en I+D+I a través do apoio público do Goberno de Galicia e tamén da mobilización de fondos privados. Esta estrategia enerxética debe incluir un desenvolvemento tecnolóxico e industrial co afán de crear unha rede competitiva de empresas e da xente científico-tecnolóxicos dentro do sector da enerxía, que se erixa en fonte de riqueza, emprego e calidade de vida para as próximas décadas. Tampouco debemos esquecernos do que realmente somos, que ao mesmo tempo é o que precisamente nos fortalece. Por iso reivindico unha galeguización da nosa economía e das nosas empresas. Estructurar o desenvolvemento económico das nosas empresas con base nos grandes recursos dos que dispoñemos en Galicia. Especializar xeográficamente o país é imprescindible. Non todos podemos facelo todo, pero entre todos somos capaces de levar adiante calquer proxecto. Debemos pelexar sin complexos por un marco global máis favorable aos intereses de Galicia, en España e en Europa. O financiamento autonómico, nas políticas sectoriais, na distribución de fondos europeos ou nas relacións cos nosos veciños de Portugal. Defender a continuidade da solidaridade no modelo territorial, reformar o sistema de cupo para facelo máis solidario, elevar o peso do Fondo de Compensación Interterritorial poden ser, entre outras, algunhas propostas concretas. Ademais, temos un recurso intangible, pero valiosísimo a nivel comunicativo, que non estamos a saber poñer en valor, a lingua galega, a nosa lingua. Temos no idioma galego unha gran oportunidade económica, ademais de constituir unha parte fundamental da nosa identidade como pobo e como sociedade, a posibilidade de poder falar outro idioma con proxección universal. Ofrécenos numerosas oportunidades en canto a nosa participación no contexto económico internacional, tanto a hora de exportar os nosos produtos e servicios como a hora de establecer todo tipo de contactos co resto de mercados. Temos un idioma galego a porta a mercados de máis de 217 millóns de habitantes. O idioma, a identificación galega e a volta á galeguidade do noso sector productivo e empresarial teñen que significar partes fundamentais da nova estrutura económica que Galicia necesita. En definitiva, cómpre recuperar un galeguismo útil, que ademais da defensa da lingua, o territorio e a cultura, evolucione cara a construción dun sistema productivo e económico propio de Galicia, adaptando as súas potencialidades e que lle permita xerar actividade, crear emprego, reter población e volver a medrar de novo como país e como pobo. Con estos trazos quero amosar que hai camiños alternativos á gaiola da austeridade, débeda e do empobrecemento e da desigualdade na que nos pretenden manter encerrados. Hai novos camiños que se poden comenzar a escribir con decisión e con vontade política. Chegados, por tanto, chego, por tanto, a última cuestión que lles quero trasladar xa esta mañá. En política, nos últimos tempos, adóitase apelar á unidade. Pero tanto os que apelan á unidade como os que se apropian dunha maioría social para falar no seu nome, tenden a esquecer a ferramenta para lograr esa unidade ou esa maioría. O consenso. Cómpre recuperar o consenso e a concertación social como vías que tradicionalmente canalizaron a elaboración de políticas sociais neste país. E que agora debe servir de ferramenta para acadar unha unidade de acción concertada para a saída da crise. Rematar co tempo dos desmantelamentos por decreto para recuperar a da construción social por consenso. E o consenso é responsabilidade de todos. Non pode simplificarse nun acordo entre dúas forzas, por moi principales que sean neste país. Os consensos necesarios hoxe incluyen a todos os partidos políticos, pero tamén ca participación activa da cidadanía. Hai que introducir a cidadanía na corresponsabilidade de gobernar. Ese é o escenario ineludible cara o que se dirixe a política neste país. Un escenario non de grandes coalicións, sino de grandes acordos. Os socialistas amosamos ao longo dos 136 anos de historia a nosa utilidade. Construímos e ampliamos un estado de bienestar neste país. Por iso, os socialistas, temos que seguir sendo a referencia a favor do progreso, apoiado na igualdade de oportunidades. Na política hoxe hai tres ofertas para afrontar unha mesma realidade. A da dereita, que fronte ao aumento da desigualdade, simplemente partidaria de que o sistema institucionalice ou asente esa desigualdade tal e como ocurría fai décadas.
É dicir, é partidaria de involucionar. Aqueles dos que se autodenominan rupturistas, que pretenden rachar con todo para logo dificilmente construir algo sobre esos anacos. E a dos socialistas, que apoyándonos nas respostas válidas, queremos facernos novas preguntas para cambiar a sociedade. Queremos evolucionar. Eu ainda confío en que a maioría dos cidadáns deste país non se moven por medo, ni se moven por enfado, móvense por confianza. E xerala, ese ten que ser o noso verdadeiro reto. Estar en política é algo máis que decirle a xente o que quere escoitar. Tamén hai que estar á altura do que se pretende proxectar. Creo neste país e creo nas posibilidades que este país e os galegos e as galegas teñen para abrirse de novo paso cara ao futuro. Tamén considero que a política son ciclos. E co representantes públicos temos que ser coherentes coa vida e co compromiso que adquirimos en cada un deses ciclos. Ciclos polos que atravesamos. Por iso quero anunciar hoxe aquí e compartir con todos vostedes, compañeiros de partido e protagonistas da sociedade civil, quero compartir con todos vostedes que tomei a decisión de centrar todos os meus esforzos na construción dese proxecto autonómico do PSDG como secretario xeral e non concorrer ás eleccións municipais. Creo que é posible devolverlle orgullo a todas as persoas que non tiveron culpa da crise pero que non foron equiparadas en responsabilidade cos verdadeiros responsables. Creo que é posible ser implacable ante os retrocesos en dereitos e servicios públicos. Creo que é posible que o benestar dos homes e mulleres do noso país se sitúe sempre por riba de calquer interese económico. Creo que é posible que as familias que decidan vivir aquí poidan traballar aquí e ter fillos aquí. Creo, en definitiva, que é posible recuperar o noso futuro e así traballarei para que así sexa. Moitas gracias. Pues muchas gracias, presidente de la Diputación de Lugo. Bueno, muchas preguntas hoy relacionadas con la actualidad de Manuel Midón, de Televisión Española en Galicia. Y la pregunta es si cree que Griñán y Chávez deben dejar el escaño. También Isabel de la Sexta Noticias, ¿qué opinión tiene de la imputación de Chávez y Griñán? ¿Deben ser apartados? Marta de V Televisión, ¿debería pedirle el PSOE el escaño a Chávez y Griñán tras su imputación? Se sabía que iba a caer. Me temía esa pregunta. En todo caso, creo que sobre estas cuestións, quero compartir además con vostedes que así sexa, ¿no? Unha cuestión que non é recente, sobre como, en que momento se sitúa esa línea roxa para os políticos, e como o Partido Socialista implicou e supuxo un debate interesante, e non a veces compartido polo gran público, sobre cando esa línea roxa se debía producir. Fai meses, o Partido Socialista, e eu creo que, además, nunha posición iniciada aquí desde Galicia, situamos unha línea roxa nese xuicio oral. Nun xuicio oral que non é prexuzgar a presunción de inocencia, que todos temos, incluídos os políticos, pero que sí supón unha línea donde ese equilibrio xusto entre o que é a presunción de inocencia e o que é unha resposta social a un problema que se vive de forma especialmente pola sociedade, o fai ser unha resposta absolutamente equilibrada. Desde Galicia, he visto desde Galicia, efectivamente o código ético sigue sendo perfectamente válido, máis alá de coas cuestións excepcionais que podan interpretar a propia Executiva Federal ou outras federacións territoriais, pero o código ético sigue sendo o que nos vincula a todos e, portanto, marca ese antes e ese despois ao meu xuicio e ao xuicio dos socialistas galegos. Bueno, Europa Press le pregunta, usted se reivindica como hijo de las personas, ¿qué le parece que el candidato por Madrid no se vaya a elegir en primarias? ¿Se considera adecuada la forma de actuar y las formas también respecto a Tomás Gómez? Bueno, creo que son temas absolutamente distintos. Eu reivindico me fillo das primarias. En ese sentido, é o proceso que o meu partido elexiu para designar un secretario xeral. Así o foi. Eu recordo que incluso antes de abrir ese proceso, eu mesmo estaba disposto a afrontar calquera dos itinerarios ou dos camiños que o meu partido quixera ofrecer para a designación de secretario xeral. Por tanto, un congreso, unhas primarias. Foron primarias. E foi unha boa elección de primarias, onde os militantes poderon decidir libremente que opción querían para a súa secretaría xeral. A situación en relación con Madrid, tal e como a percibo eu, non é unha cuestión que rache con ese mecanismo, sino que é unha situación excepcional
que se debe entender en términos excepcionais e, por tanto, que a resposta tamén é excepcional, baseada, como se dixo xa en días pasados, nunha falla de expectativas por parte dos ciudadanos que é a quen nos debemos na Comunidade de Madrid. E, por tanto, en ese sentido, unha situación excepcional non fai regra. E, ya, finalmente, abundando un pouco neste mesmo asunto, Paula Pérez, de Faro de Vigo, le pregunta se cree que os ciudadanos entienden que se expulse a Tomás Gómez e se mantenga en el escaño a Chávez, a Griñán ou a Pachi Vázquez aquí en Galicia. Insisto que é unha cuestión totalmente distinta, é dicir, que pense que a decisión, creo que a perciba así a maioría, se produce a situación de Tomás Gómez en relación con unha sospeita, creo que se equivocan. A decisión desa situación excepcional, tal e como ten trasladado a Executiva Federal, é por unha falla de expectativas de cara aos cidadáns en Madrid. E eu creo que eso nos leva a discusión de fondo ou de forma. Creo que, evidentemente, todos comparten, unha gran maioría en Madrid, comparten a decisión de fondo. Podemos discutir sobre a cuestión da forma, pero co que ninguén discute a día de hoxe é a decisión de fondo. De la cadena Ser Ricardo Rodríguez, bueno, usted acaba de anunciarlo en esta nueva etapa, e irá entonces, por tanto, a la lista para las elecciones generales del PSOE. Bueno, eso moito decir, todavía queda moitísimo tempo, e ainda teño 4 meses de presidente da Diputación, e espero facer cousas hasta que chegue o último día, non? Máis cousas, insisto, das que levo feitas con un magnífico equipo nos últimos 8 anos, por tanto, todavía queda moito tempo para tomar ese tipo de decisións, si teñen que chegar. ¿Qué va a definir esta nueva etapa del PSDG? También le pregunta desde la cadena SER. ¿Veremos a un Besteiro más beligerante con las políticas de Feijóo? Bueno, veremos a un Besteiro, como sempre foi, unha persoa absolutamente firme, creo que casi ideas claras, e con un proxecto alternativo de país, eso que debe estar preparado o presidente Feijóo ou que non vai a sustituir. Y respecto a las elecciones municipales que, bueno, se van a celebrar en mayo, el 25 de mayo, ¿qué expectativas tiene el PSDG aquí en Galicia? Bueno, eu creo que o próximo vindeiro 24 de maio os cidadáns terán que tomar unha decisión responsable, como fan sempre en todos os procesos electorales. Eu confío moito na cidadanía, confío moito no sentido común dos cidadáns, na súa responsabilidade, na súa idea de que a través dunhas eleccións municipais se millora a vida e o proxecto vital dos seus vilas, cidades e povos. E eu confío que nosotros melloraremos posicións nesas eleccións municipais. Estou convencido de que seguiremos asumindo a responsabilidade política na Diputación de Lugo. Estou, además, seguro que habrá máis diputacións que se sumen a ese proxecto progresista e estou convencido de que melloraremos as nosas posicións no conxunto de vilas e cidades de toda Galicia. Estou convencido que os resultados serán mellores que no pasado 2011. En cuanto a las grandes capitales, pues ahí están los casos de Vigo, Lugo, Orense. ¿Qué expectativas tiene depositadas? Las expectativas absolutamente optimistas y positivas, ¿no? Creo que el proyecto de ciudad de esas vilas, de esas ciudades que usted fala, de Vigo, de Lugo y Orense, representa una forma distinta, claramente, de gobernar, pensando por y para los ciudadanos. Ese é o magnífico xestión que os socialistas levan a cabo ao lado onde gobernan. Por certo, xestionando mellor os recursos públicos, sendo responsables coa levanza dos orzamentos públicos e ofrecendo unha proxección social e de futuro nas diferentes cidades. Alternativa que hai en outros espacios de Galicia, por exemplo, na provincia da Coruña, algo sobre o que terán que decir tamén os propios cidadáns, é para que lle serviu en Coruña, en Santiago e en Ferrol, 4 anos de maioría absoluta do Partido Popular. En que situación se atoparon fai 4 anos e en que situación se atopan actualmente. Por tanto, esa será a decisión crítica, seria e inapelable que os cidadanos terán que tomar o 24 de maio. E eu estou confiado, ademais, en que esa situación non será boa para o Partido Popular. Vamos a volver un pouco porque desde a Radio Gallega, tamén desde a ABC, se pregunta se cree que Pachi Vázquez accederá a entregar o seu acta de diputado tal e como marca o código ético do partido ou se se le abre juicio oral. Creo que é unha cuestión redundante e non cambia nada, ni muda nada as veces que ha tenido repostado. O código ético afecta a todo o mundo. A Pachi Vázquez, a José Ramón Besteiro e ao do primeiro e ao último militante deste partido en Galicia. Por tanto, creo que máis veces que se diga, a resposta é exactamente a mesma, non? Por tanto, todos estamos obligados ao cumprimento do código ético, a respetálo e a cumplilo.
¿Qué opinión le merece que el Partido Popular haya situado a dos exconselleros, dos consejeros en las candidaturas a la alcaldía de las ciudades de Ourense y Vigo? Bueno, é unha opción que tengo particular e non vou a discutir ahora neste momento os candidatos do Partido Popular. Creo que non é a miña función e creo que aporte nese sentido algo positivo, máis alá do que parece ser unha cuestión de evidencia de pouca capacidade de recambio e de innovación dos seus proxectos nas cidades onde é oposición, e creo que seguirá sendo oposición, esa é a miña percepción. Por tanto, máis alá deso, creo que incluso a saída dos conselleros e a entrada dos novos conselleros responde a unha situación política e a unha estrategia política de demostrar que hai pouco recambio, pouca complicidade no exterior, e que, lóxicamente, Feijóo está mirando hacia dentro e non hacia fora, que é o que creo que debemos facer os partidos políticos nunhas eleccións municipais. Comparte usted a opinión de su amigo e alcalde de Lugo que hai recambio para a presidencia da Diputación? Socialistas temos recambio e temos proxecto de cara ao futuro na Diputación de Lugo, en outras diputacións, nos ayuntamientos, no ámbito autonómico, no país, no resto de España. Por tanto, o proxecto socialista continúa e continúa no tempo. Fai un momento, falei de 136 anos de historia, non? Por tanto, efectivamente, hai recambio no proxecto socialista porque continuará, estou convencido así, o proxecto socialista na Diputación de Lugo. ¿Cree usted que el modelo de bipartidismo un poco que existe en España se puede truncar en las próximas elecciones? Bueno, yo creo que sobre esa cuestión que se plantea se tendrán que decidir los ciudadanos en todo caso. Pero aqueles que abogan pola crítica dun suposto bipartidismo, o que queren é sustituir ese bipartidismo por eles mesmos, non? E, portanto, nese sentido, o xogo é un pouco como un xogo revolto, non? Eu creo que os ciudadanos van a ter que decidir neste ano moitas cousas. Van a ter que decidir quenes van a ser responsables de conducir as súas vidas nos ámbitos municipais, unha administración próxima, como é o Ayuntamiento, a administración máis próxima, máis pegada ao cidadán, ao que lle ten que dar resposta, sexan ou non sexan da súa competencia. E, sobre todo, unha administración donde o cidadano se ve todos os días reflexada. Que unha formación política diga que non é prioritario para ela non presentarse ás eleccións municipais, di moito desa formación política, de que non quere comprometerse cos problemas reales dos cidadáns. E, portanto, creo que a decisión que se vai a tomar por parte dos cidadáns na ala polo 24 de maio será unha decisión de comprometerse con aqueles que se comprometen con eles. E, portanto, creo que nese sentido pode haber máis sorpresas das previstas en función do que auguran ou vaticinan algúns sondeos demoscópicos. José Carlos García, de la Federación Gallega de Transportes, le pregunta si usted acaba de afirmar que los dos grandes problemas de Galicia son el demográfico y el desempleo. ¿Cuáles serían sus medidas de impacto más inmediatas para afrontarlos? Bueno, evidentemente, a primera medida ten que ser una medida de choque, lógicamente, para conseguir o emprego, ¿no? Y yo decía otra medida importante que también xera emprego, como é o sostenimiento claro e contundente dos servicios públicos, da sanidade e da educación. Producen moito emprego, directo e indirecto, en ese sentido, choque sobre o factor do emprego e o sostén de servicios públicos ten que ser unha medida prioritaria para quen considera que hai unha alternativa distinta ao que está a facer a dereita neste país. En cuanto ao endeudamento, el incremento da deuda pública, bueno, usted ha dicho que os recortes non han significado ni máis ni menos que el incremento desta deuda. Como harán ustedes para bajarla? Bueno, eu decía, señalaba na miña intervención de que o efecto, además, da débeda fruto dunha política de austeridade non conseguiu o efecto que se pretendía, non? Non é que eu non considere que a débeda pública, que considero, pode ser un instrumento e debe ser un instrumento de forma utilizado de forma racional por unha administración consiga ter outro efecto que non conseguiu neste caso, que é ter crecemento. Por tanto, aumentamos a débeda pero non temos crecemento. É dicir, non o estamos a facer evidentemente ben, e por eso eu creo nese sentido de que a coxuntura e a reforma fiscal é lóxicamente unha das pezas fundamentais, é dicir, a distribución xusta desa equidade. Este país fai 30 anos medrou e creceu baixo unha máxima que facenda somos todos, recordaremos aquela expresión dun goberno que iba moito máis de trascendencia dun puro sistema de recaudación fiscal. Era o compromiso de todos con un proxecto de país, con un progreso de país, con unha mellora de país, e esa sensación abandonouse nos últimos tempos. A xente non ten a sensación de que facenda sexamos todos. Creen que son algúns que pagan polo resto que efectivamente teñen que facer frente
a ese esforzo fiscal. Por tanto, a distribución xusta, dunha reforma fiscal xusta e progresiva, efectivamente, ten que ser un objetivo para acadar esa millora de ingresos. Pero tamén ten que ser unha política que financie e genere crecemento. Por eso digo que se xera débeda, pero non se xera crecemento. Eso é o que resulta absolutamente contradictorio. Se chega a Xunta a aplicar os presupostos participativos que aplicou na Deputación, dando voz aos veciños? Fai un momento, facía ao final da miña intervención, facía unha reflexión sobre que é importante introducir aos ciudadanos na corresponsabilidade de gobernar. Esa me parece a forma máis honesta, máis leal e, sobre todo, máis productiva na relación cos ciudadanos, máis incluso do que, moitísimo máis que o que algúns pretenden facer da democracia, que se cuestione, que se cuestione ou que se vote todo de forma directa a través de internet. Eso non é facer democracia. Democracia é corresponsabilizar os ciudadanos da levanza das cuestións públicas. Por iso, o paso adiante que deu a Diputación Provincial de Lugo en relación cos orzamentos participativos se dirixía fundamentalmente a establecer unha relación permanente, ano a ano, dos ciudadanos sobre a levanza pública e a responsabilidade que ten esa cuestión para o propio cidadán, que debe responsabilizarse, pero ao mesmo tempo debes fijar prioridades ano a ano a través dos orzamentos. A experiencia foi absolutamente positiva. E hai diferentes formas e maneiras de facelo, pero escoitar os ciudadanos ano a ano permite elevar o listón de responsabilidade política. Permite facer da rendición de contas ano a ano un papel fundamental. E por eso eu creo que é un instrumento que se debe utilizar, que hai formas e formas, diferentes maneiras que se poden facer en función da administración, se é máis local ou é máis autonómica ou estatal, pero en todo caso o que é ineludible para un político de hoxendía é querer comprometerse ca rendición de contas. E iso é o que, en definitiva, é poñarse diante dun ciudadano, escoitar o que ten que decir, escoitar as súas críticas, escoitar as súas louvanzas e, sobre todo, establecer entre goberno e ciudadanos pois o que é unha gobernanza global entre administración e ciudadanos. Bueno, habla usted tamén de unha verdadeira estrategia energética, sendo Galicia, como decía, a terceira comunidade productora de energía. Hoy se ha sabido que Gas Natural se va a retirar de la construcción de sus parques eólicos previstos aquí. ¿Qué opinión le merece todo esto? Bueno, eu facía unha referencia á situación de Galicia como territorio energético, non? Eu discrepo de outras opcións políticas onde se fala de unha tarifa galega energética. Eu creo que eso ten que significar para Galicia que ese potencial e esa realidad de territorio energético se ten que concretar en un factor de bonificación para a reindustrialización deste país e, por tanto, todo o que vaya dirixido en contra desa situación é absolutamente negativo. Pero para eso tamén hai que ter discurso energético de país e eu creo que este goberno non o ten e, por tanto, non o fai valer. Ese é un dos grandes problemas que ten este goberno, que non fai valer as potencialidades de Galicia donde as ten que facer valer, que é fundamentalmente en España e en Europa. Bueno, tamén hablaba usted que non hai el presente demográfico, con este presente demográfico está condicionado el futuro económico, e tamén hablaba de un plan de atraer a Galicia a los jóvenes que se marchan. Sí, a situación demográfica é absolutamente dramática. É certo que non é algo que se poda corregir en 2, 3 ou 4 anos ou con un plan de choque, pero sí é verdad que a loita contra o problema demográfico, que é evidente, é que hasta fai ben pouco era un problema que se vivía en silencio e, por tanto, non tiña o recoñecemento incluso dos medios de comunicación como un problema estructural de Galicia, é algo que temos que solventar nas próximas décadas. E iso implica que toda a administración, toda, traballe de cara a favorecer ese cambio do sentido demográfico. Por tanto, é algo que un goberno ten que interiorizar en todos os seus ámbitos, e non solamente un plan específico, non resolveremos nada. E, sobre todo, tense que establecer a alianza de todas as administracións para traballar nese camiño. Por tanto, é unha asignatura pendiente que debe impulsar quen ten a responsabilidade de gobernar, que é o Partido Popular neste momento, e é unha das súas máximas responsabilidades do presidente de todos os galegos actualmente, e intentar romper ese suicidio demográfico polo que estamos discurrendo Galicia. Marcos Maceira, da Mesa para a Normalización, que solucións propón para a recuperación de falantes do galego e para a súa normalización? Perdón? Que solucións propón para a recuperación de falantes de galego e para a súa normalización?
Primero, claramente, que todos entendamos que nos vai moito a todos como povo no fortalecemento da lingua galega. O primeiro que ten que respostar a esa pregunta é si se sinte profundamente galego e quen nos goberna. E, portanto, é o que ten a responsabilidade de afrontar este problema como un problema serio e abandonar unha línea demagóxica un pouco simple en relación ca utilización do galego. Iniciouse fai 6 anos esa actuación por parte do goberno da Xunta baixo bases absolutamente simples e triviais. E agora os datos dicen que efectivamente se fala menos galego. A medida que vamos perdendo galegos falantes, perdemos a potencialidade do noso idioma, perdemos identidade, perdemos historia, pero perdemos futuro. E, portanto, na carteira dun presidente da Xunta de Galicia sempre ten que estar a protección do noso idioma. É o que nos fai, non digo millores, pero sí distintos de os ciudadanos do resto de España. E é o que nos iguala, nos posiciona en unha situación do que é este país, unha comunidade histórica que ten un idioma que non podemos descoñecer, que debemos fortalecer e que debe estar presente non todos os ámbitos da nosa vida. E iso é unha cousa que se sinte ou que non se sinte, que se defende ou non se defende. E os resultados que arroxan as estatísticas de que se fala menos é que o goberno galego non fai o seu traballo, non fai os seus deberes. E, portanto, debe aplicarse en recuperar a senda da potenciación do noso idioma. Sin lugar a dúdas, non é cuestión de gostar ou non gustar, é do que debe facer. En materia de transportes, como haría usted para potenciar los aeropuertos galegos? Neste país sempre aconteceu unha situación especial, por así decirlo, ¿no? Resulta que ter 3 aeroportos é un problema, ¿no? Cando vimos de un país onde temos sufrido a falla de moitísimas infraestructuras, nos planteamos a existencia de 3 aeroportos como un problema. O exceso de infraestructuras parece que xa era un problema. Todo o contrario, o que debemos facer é aproveitar e racionalizar o seu uso e, polo tanto, poñer en valor e superar os tránsitos que houve de persoas que utilizan as infraestructuras aeroportuarias, pois dende a recuperación, creo que nos últimos 6 anos non fomos capaces de superar a utilización da barreira dos 4 millóns, como así acontecía con anterioridade. Pero, en todo caso, creo que o exceso de infraestructuras non pode xerar un problema, senón o que debe implicar o esforzo para racionalizar e para aumentar o uso global de todas as instalacións aeroportuarias. Non creo, nin creo, nin debe ser un problema que existan varias infraestructuras aeroportuarias. Con respecto á chegada del AVE, pensa que vai ser un antes e un despois? Absolutamente irrenunciable a infraestructura do tren de alta velocidade, non? Primeiro chegou a Andalucía, despois chegou a Cataluña e finalmente chegou a Valencia. Por tanto, a chegada de ese AVE de forma definitiva a Galicia ten que ser unha prioridade de país e, creo, de Estado, para complementar un proxecto que os socialistas iniciamos, fortalecemos e que traballaremos lógicamente para rematalo. É algo que é absolutamente irrenunciable. Bueno, pues va a finalizar el acto Andrés Montaner, director general de Odosa, pero bueno, agradecemos a don José Ramón Besteiro pues, que haya estado aquí contestando a estas preguntas. Muchas gracias. Bien, en nombre del Banco Pastor y de Odosa, copatrocinadores de este acto, quiero agradecer la presencia en el mismo de José Ramón Gómez Besteiro, así como de la presentación que del mismo hizo el profesor Méndez. El secretario general del Partido Socialista de Galicia nos ha expuesto su visión sobre la situación socioeconómica de Galicia, así como sus propuestas de actuación futuras. Quiero agradecer también la presencia de todos ustedes en este acto y esperando vernos en próximas convocatorias de esta tribuna. Muchas gracias a todos y buenos días. Nada, fueron nada.